Pontevedra comezase a prepararse para a 12ª edición do Culturgal. A Feira de Industrias Culturais de Galicia quere fomentar este ano a inclusión e a cultura interactiva. Por iso, co obxectivo de mellorar a redistribución dos stands e dos diferentes espazos, a organización traballou máis profundamente na parte estética. Quixemos diseñar unha feira máis flexible, máis actual, suprimir aquela feira de paredes, non? Que as típicos stands modulares de paredes, e ir a unha feira máis translúcida, non? De feito, os peches e as separacións entre os stands van ser feitas con policarbonato, con elementos de cores, con elementos máis translúcidos, que nos obriguen tamén o público e as empresas a reformular, si queremos, incluso as relacións, non ter compartimentos estancos e ir a unha feira máis compartida, non? Outro dos cambios desta edición ten que ver cos contidos. A directiva do Culturgal quere fomentar a participación daquelas empresas e entidades centradas na cultura interactiva. Animamos entón a reserva de stands neste espazo a empresas dedicadas a videoxogos, a realización de apps, realidade aumentada, realidade virtual. E queremos tamén presentar e centrar todo o mundo da cultura galega na estimulación e interacción do público e que se mostren as infinitas posibilidades de desenvolvemento e aproveitamento da tecnoloxía nos produtos e servizos culturais. Con estas dúas ideas sobre a mesa, a organización ábrese ao prazo para todas as empresas que queiran contratar un espazo nesta feira ou para aquelas asociacións que queiran presentar propostas de programación, porque este é, sin dúbida, o principal escaparate da cultura galega. Este ano volvemos a ser o principal patrocinador cunha achega de 65.000 euros e é un dos proxectos que desde a Consellería máis valoramos porque se transmite non soamente o valor da cultura como formación, como achega persoal, senón tamén o seu impacto a nivel económico e turístico, que creo que son moi importantes. A Feira das Industrias Culturais de Galicia, a Culturgal, é o principal escaparate dun sector estratégico de Galicia que permite amosar nesta provincia e en concreto nesta cidade de Pontevedra o músculo creativo é un nicho de talento para facer país. O Culturgal fai país. O Culturgal provoca que nós teñamos algo que construa un relato da nosa historia cultural e do que somos. Polo tanto, para nós, xa solo por iso é unha peza clave do traballo cultural e do traballo político, non? Que facemos. As autoridades que participaron hoxe na presentación do Culturgal coincidiron en que este evento está máis que consolidado no territorio galego e serve para situar a Pontevedra como un referente neste sector. A feira desenvolverase no Pazo da Cultura do 29 de novembro ao 2 de decembro.